segunda entrega de Amores Prohibidos 2.0 en Cachatronic Informa. ¿Cómo se van desenvolviendo os acontecimentos, Lois? Pois verás, hoy está que ferve. Xa se empezan a rumorear algúns nomes, como de Ana, Baldo ou mesmo Romero. Os chismorreos dos corredores, e mesmo a música de fondo de esa cachada, xa todo o mundo de Boiro e dos arredores sabe cal é. Amores Prohibidos 2.0. Ainda que a maioría dos personaxes ainda non están adxudicados a un actor ou actriz en concreto, non é así? Efectivamente, ainda se seguen traballando algúns aspectos da improvisación, pero agora o que se intenta é de como implementar técnicamente estes aspectos á función. A continuación, comunicamos con Laura Triñanes, que se atopa no centro para informarnos. Hoxe estamos traballando aquí con rapaces na creación de redes sociais, na creación de perfis de cada personaxe, así como outros días estiven traballando personaxe máis desde o teatro e así. Hoxe imos traballar na personalidade virtual que ten cada un dos personaxes. Ese é o gran reto nesta ocasión, usar eses medios, que son os medios que eles habitualmente usan para comunicarse, para formular como se comunicarían Romeo e Xulieta se vivisen en Boiro no 2012, que sería pues, usando Twenty, usando as redes sociais, usando vídeos de YouTube, etc. Si se logra entre todos facer ese Frankenstein de medios e de mensaxes e de capas de redes superpostas e tal, para contar a historia, pues ese é o gran reto, o gran experimento e non nos saberemos ata que fagamos, pero eles parecen completamente dispostos e botados para diante. Romero é o apelido, a compadre. Entón hai que poñerle o nome. Está desfacendo o perfil de Xana. Que sí, que está. Aquí con Canades. Con Raseña. Eu quero... El castellano mola. Como é de castellano? Pero é lindo, é que non sei que é eso. Gusta ese personaje? Sí, identifico bastante con él. E tú eches que ensaiáchelo moito ou foi máis fruto das improvisacións? Que va, todo foi todo improvisacións, tal, máis os comentos que teño do Callejo e tal, xa me foi salindo. A ver, eu fago outros tipos de teatro, pero este en especial é bastante diferente. Eu penso que en todos os sentidos non encontro, non sei se dicir cal é mellor ou cal é peor, pero hai moitísima diferencia e eu penso que divertímonos máis con ele. Isto é como unha carambola, nos axuda a potenciar o que é redenasa.tv, xenera proxectos escénicos dentro da propia web, usar as redes sociais para ver que pasa e investigar como se perfilan os personaxes, no? Desde un escenario non físico, non existente. E logo a maiores, que non estaba previsto ao principio de todo, pois eso, jogando aquí con rapaces, que tamén era outra carambola, que era a última que faltaba, que un pouco o tema de Romeo e Julieta, un tema, unha historia que fala de adolescentes, e entón era como que todo cadraba, non? Pois que era, parece que marcha a cousa. A que sí? Bueno, lembrade que seguiredes tendo entrevistas, noticias, opinións, mesmo dos personaxes que participan en Amores Prohibidos 2.0. Pois esperamos vos para a semana. Ata entón. Chao.